Boas tardes. Nos presentamos unhas enmendas e vamos a apoiar a moción, independentemente de que se acepte ou non, de que creemos que son importantes que se acepte, non? Nos apoiamos esta moción e estamos en contra da lei de augas aprobada pola Xunta de Galicia por varias razóns. Primeiro, porque inicia o camiño para a mercantilización da auga. Pónselle precio a auga por primeira vez, facilitando o camiño do negocio con este ben. Vou a volver a ler outro artigo, non teño feito análise sintáctico, pero vou a ler, artigo 45 da lei de augas. Cóbrase pola auga ata a auga de choiva, según esta lei. Calquera que utilice auga de choiva que recolle un recipiente, ten, según esta lei, a obriga de pagar o canon da auga. Artigo 45, feito impoñible. Constitúe o feito impoñible do canon de auga o uso ou consumo real ou potencial de auga de calquera procedencia con calquera finalidade mediante calquera aplicación, mesmo non consultiva, a causa da afección ao medio que a súa utilización puidese producir, considerándose incluída dentro desta afección a incorporación de contaminantes das augas sen prejuicio dos supostos de non sujeción e exención contemplados no artigo 47, que non están as captacións propias, comunidades de veciños. Punto 2. O canon exixirase segundo as modalidades seguintes: usos domésticos asimilados, usos non domésticos, usuarios específicos. Punto 3. O canon exixirase tanto polo uso ou consumo de agua facilitada polas entidades suministradoras como polo uso ou consumo de agua en réxime de concesión para abastecemento procedente de captacións propias, superficiais ou subterráneas, incluindo os consumos ou usos de augas pluviais e mariñas que efectúen directamente os usuarios, sen prexuízo do suposto de non sujeición de exención considerados no artigo 47. Por tanto, a Xunta mentiu. Dixo que non se iba a cobrar o canon aos pozos, as captacións propias, nin as comunidades de veciños, e cóbrase. Mentiu o señor Agustín Hernández cando decía, antes da campaña electoral das municipais, que non se iba a cobrar. Sí que se cobra. Volvo a ler o artigo, logo. Ou están incumplindo a lei? Están incumplindo a lei? Están incumplindo a lei? Non interrumpa, non interrumpa. Isto é... Creo que a lei, máis que a señora Prado, está lei. Si non diga en que artigo se di que non se van a cobrar as captacións propias das comunidades de veciños. Dígame, cando queira. Xa vou dirá, sí, pois a ver. Non perdemos de vista, ademais, nos, para saber por onde veñen os tiros, o contexto xeral. Contexto xeral dos referentes deste goberno, que son Banco Mundial, OMC, etc., que veñen dende fai anos presionando para convertir a auga nun negocio. Son os negocios que o capitalismo agora está buscando, porque son negocios seguros, posto que son necesidades vitais. Por tanto, non perdemos de vista isto para ver por onde venen os tiros. O poñerse de precio pasan dúas cuestións. Camíñase cara a mercantilización. E, por outra parte, tamén perxudica o rural. Perxudica o rural justamente ali donde se conseguiu conservar durante todos estes anos mellor a calidade das augas. Os habitantes do rural son os que soportarán... Non interrumpa que está no suelo. Os habitantes do rural son os que soportarán o maior incremento da presión fiscal. Primeiro, porque é onde se localizan a maioría das captacións propias, porque anteriormente estaban exentos os núcleos de menos de 2.000 habitantes. Por lo tanto, esta lei ten un afán recaudatorio e non mellora as funcións ecolóxicas da auga, porque son obviadas completamente nesta lei. Desde o punto de vista ambiental, apenas se engana nada a regulación vixente en materia de augas en Galicia, limitándose a reproducir a regulación limitados a reproducir obrigas xa establecidas na legislación estatal e comunitaria, como xa puxeron de manifesto as organizacións ecoloxistas durante o período da delegación. Non determina os problemas reais da calidade das augas deste país, que basicamente están na industria e nos saneamientos
dos concellos urbanos, prioritariamente moitos deles con xestión privada, e que no caso melloraron a calidad de las aguas a través da súa xestión. A única intención desta lei é recadar máis e iniciar un camiño para facer negocio coa auga. Segundo os datos do Instituto Nacional de Estadística, o consumo medio de auga nos fogares galegos ascende a 146 litros por habitante a día, que está 8 litros por debaixo da media estatal e que sitúa directamente o consumidor medio galego no terceiro posto da escala de gravame definida no artigo 53 desta lei. O feito de que se destina unha escala de gravame con o grosso da poboación se sitúa xa de entrada no tramo inmediatamente superior ao tramo máis alto parece confirmar a vontade da recadación da lei. Os dous tramos inferiores son virtuales. Nun lugar onde, ademais, se consume menos auga da media do Estado. A lei de augas, concluindo, debería de ser unha oportunidade para introducir un cambio drástico na xestión da auga. Pero non avanza máis unha visión estreita da directiva Marco. Non introduce unha perspectiva ecolóxica. No entanto, sí que se priman os criterios tributarios e de recadación, mentras non se considera tampouco a condición socioeconómica dos usuarios, os usos da auga para a producción de enerxía hidroeléctrica, a prevención dos efectos dos fenómenos meteorológicos extremos, o risco de inundación, o risco de seca e a súa integración coa planificación hidrolóxica, a excepción do imposto aos usos domésticos de aguas pluviales, a regularización da inmensa maioría dos pozos existentes no noso país, etc. En moitos núcleos de poboación do rural, hai anos, os veciños agrupáronse para dotarse dun servizo que non se llegaba por parte das administracións. Xestionaron durante anos este servicio dun xeito digno e eficiente, o mesmo que fixo moita xente que tuvo que dotarse de captacións propias para ter auga nas súas casas, e agora terán que pagar pola auga, non polo servizo de suministro da auga. Que é unha das emendas que nos proponemos ao Partido Socialista, que non se fale de precio da auga. Aquí nunca houve precio da auga, houve o custo do suministro da auga, que é moi diferente. O Partido Popular dixo que non ían pagar as captacións propias sobre as de veciños e mentiu. E unha vez máis é unha oportunidade perdida para avanzar en aspectos claves de calidad de auga. Eso sí, é perfectamente adaptable ao modelo de liberalización e mercantilización da auga, donde o modelo mixto público-privado tamén pode ser moi axeitado, porque, claro, hai dúas cuestións. O suministro de auga requiere infraestructuras moi caras. Esas son as que vamos a pagar dentro das administracións públicas. En cambio, a xestión, os tramos da xestión máis rentables, eses son os que se privatizan, con resultados que xa sabemos. Ineficiencia, corrupción, e ben, sabemos neste país a corrupción que trae as concesións de auga de saneamento, e ademais esta lei empuxará a máis xente a entrar nas redes municipales, porque as comunidades de veciños teñen que facer, ademais do traballo de xestión que viñan facendo, van a ter que facer a partir de agora de recadadores e de policías dos seus convecinos. Por tanto, que será máis cómodo pasarse a traída municipal que seguir pelexando sin cobrar un peso por dar servicio aos veciños. Moitas gracias.